Que estas son datas de compras e agasallos é algo sabido. O mercado de artesanía que pone en marcha a Deputación cada ano é xa un referente para pôr en valor os produtos autóctonos lucenses e as pequenas e medianas empresas que os elaboran. É unha oportunidade única para mercar cousas feitas a man e que é unha maravilla e que aparte estáse perdendo. É difícil atopar estas cousas así artesás. Os participantes no mercado de Nadal son todos profesionais que crean pezas propias. Os materiais que empregan son transformados desde unhas materias primas autóctonas. Moitos dos pedidos que temos para febreiro e marzo saen daqui. Dos cumpleanos, das fechas importantes, pois é un punto de contacto e non é só o que facemos aquí, senón o que levamos para casa para traballar. Coiro, cerámica, xollería ou complementos de moda son algunhas das cousas que se poden atopar nas casetas do mercado. Bonecos de neve de trapo, cerámica, xoias, moitas cousas moi bonitas. Paralelamente ao mercado tamén se celebrarán actividades infantís gratuitas como espectáculos de maxia ou decoración para as festas e evitar un pouquiño, se cabe, os nervios de última hora. Estamos un pouco nerviosos porque hoy viene Papá Noel y nos van a traer regalos y vamos a estar con toda la familia. O mercado de artesanía abrirá as súas portas ata o vindeiro 5 de xaneiro.